Pode que esqueizamos a carteira na casa, pero raro é que deixemos o móvil. Dende hoxe podemos pagar con el as nosas compras no comercio a través do Bizum. É un sistema de pago moi coñecido entre particulares. Case 32 millóns de persoas utilizan Bizum en toda España. Por comodidad, ya no digamos cuando se paga algo en un grupo, en un restaurante, escote, un regalo. A partir de hoxe tamén podemos empregalo para pagar en calquera tipo de comercio, dende o supermercado, a farmacia ou os taxis. Pois non a sabía, a verdad. Todo o que seña avance, pois benvido. Polo momento, só algunhas entidades bancarias teñen disponible esta aplicación. O comerciante, unha ventaxa, por exemplo, que ten é que ese diñeiro entralle no mismo momento que se está realizando o pago na súa conta. Pero os comerciantes teñen dúbidas. Tenemos que valorar porque nosotros tenemos que mirar las comisiones, lo que nos cobran. En la web nos están cobrando más por el Bizum que por las tarjetas. Entonces, bueno, hay que tener en cuenta todos esos importes. E botan contas. En principio parece que é un pouquiño máis caro que con tarxeta, pero bueno, será cuestión de ver se podemos asumilo. Hai máis opcións para as compras. Xa efectivos, xa con tarjetas, xa con Bizum, o sea, cantas máis posibilidades teña a xente de pagar, pois é máis fácil que che veñan e te consuman. E máis seguridade, din os expertos, porque non hai intercambio de datos nin claves que faciliten unha posible estafa.